Noia volverá a ofertar este Nadal un campamento para os máis pequenos da casa, de idades comprendidas entre os 3 e os 12 anos. A actividade desenvolverase no ximnasio do Instituto Campo de San Alberto, en horario de mañá, dende o día 22 de decembro ata o 4 de xaneiro. Será totalmente gratuito, aínda que o Concello ofertará a maiores un servizo de canguraxe, dende as 7:30 da mañá, e de recollida ata as 2:30 da tarde, que si terá un custe para aquelas familias que o soliciten. Os servicios tanto de canguraxe como de recollida si van a ter un custe, o campamento non, que é gratuito, igual que os talleres, pero o servicio de canguraxe e recollida si vai ter un pequeno custe, será a canguraxe uns 15 euros e 7,50 para o horario de recollida. O número de prazas dispoñibles para o campamento será de 70, que se cubrirán por rigorosa orde de inscrición. O prazo para inscribirse abrirá mañá xoves no propio Rexistro Xeral do Concello. A maiores e co fin de conciliar tamén a vida familiar e laboral das familias, o Concello ofertará este Nadal uns obradoiros en horario de tarde no claustro do Concello. Para os obradoiros non é preciso unha inscripción previa, simplemente con que os nenos asistan ao taller, pois dependendo do número de rapaces que haxa nese momento, pois poden quedarse sin ningún tipo de problema. Os obradoiros, pois temos un pouco de todas as actividades, temos repostería, temos adornos navideños, teremos os Reis Magos, os pajes reales recollendo cartas todos esos días tamén aquí na entrada do claustro, co buzón real, e nada, talleres de reciclaxe, agasallos para os papás, para que os rapaces podan facer o seu propio agasallo para os seus papás.